A bandeira azul xa loce na praia da Lombiña Cabío. O areal conta xa co servizo de socorrismo para garantir a seguridade dos bañistas. Por segundo ano seguido, o areal pobrense da Lombiña Cabío conta coa bandeira azul, distintivo de calidade ambiental ou cumprir altos estándares de calidade, seguridade e sostibilidade. Esta mañá, a concelleira de Turismo, Estefanía Ramos, e o concelleiro de Deportes, Eloi Sobrido, izaron a bandeira na praia. É unha gran satisfacción estar aquí hoxe na praia da Lombiña Cabío izando esta bandeira azul, un distintivo recoñecido a nivel turístico internacionalmente, que pon en valor a calidade das nosas praias, o respeto polo medio ambiente e a excelencia dos servizos que aquí ofrecemos. Conseguir esta bandeira non é un traballo sinxelo, é un traballo de todo ano e que implica distintos departamentos do Concello. Requírese un traballo constante, o mantemento, a limpeza, a seguridade e a mellora das infraestructuras. O control da calidade das augas e a posta en marcha de actividades de educación ambiental. Todo isto implica unha coordinación entre diferentes departamentos e a contratación de servizos específicos. É, sobre todo, vontade política e social para defender un modelo de playa sostible, accesible e de calidade. Por iso, hoxe non só izamos aquí a bandeira, celebramos o traballo conxunto e o compromiso de moitas persoas, traballadores municipais, técnicos, socorristas, persoal de limpeza, veciñanza e visitantes que fan posible que a Lombiña Cabío sexa un exemplo de praia viva e coidada. Dende o Concello seguiremos traballando para que esta praia e todo o noso litoral continúe sendo un espazo de orgullo colectivo, de respeto á natureza e de atracción turística de calidade. Sobrido puxo de manifesto a aposta do goberno municipal por contar co servizo de socorrismo, algo clave para manter a seguridade no areal. Este ano contaremos con 5 profesionais, 3 xa empezaron o día 20 deste mes, se estenderá o servicio hasta o 15 de setembro. Nos hubiera gustado, lóxicamente, poder ter máis, pero é verdad que a Xunta este ano a axuda foi moi escasa, foron uns 11.000 euros, polo tanto dá para o que dá. Nos gustaría que nun futuro se puderan ampliar para cubrir outras playas, independentemente de que esta é unha playa moi recoñecida, que ten o distintivo que ademais acredita que hai un bo cuidado tanto turístico como medioambiental, non descoidamos outras praias que tamén, por exemplo, contan con balizado para a seguridade dos bañistas, como pode ser a Illa. Está previsto poñelo tamén na parte da praia da Corna que pertence á Pobra. Todas se limpan, polo tanto, independentemente de que esta é máis reconocida, a máis turística, por decirlo de alguma maneira, non descoidamos o que é a seguridade no resto de areos do municipio. Entonces, nada, simplemente moi orgullosos de ter o distintivo, esperamos poder conservalo. Esta praia cumpre prácticamente con todo o que solicitan, ainda estamos acabando de poñer algunha cousiña a andar, nada, simplemente animar a xente a que visite o municipio e disfrute de todos os areos, non só deste. Este areal da Lombiña Cabío non só ondeará a bandeira azul, senón que ten tamén o distintivo de calidade SICTED.